Polo azucre. Para facer un queique, eu? Polo azucre que teño na sangre, que eu teño nuns niveles que eso sei que está xa para dar a volta ao marcador. Eso dicho para meter medo na máis. Dicirme meu sogro, cuidado que podes perder a perna, cuidado que podes perder a perna, podes perder a perna, podes perder a perna, podes perder a perna. Gracias. E ao final que perdeu na U. Cortaron ya. Carai. Non a perdeu, teñía guardado con senador os médicos, tal, e se non perdeu. Vaime dicir, o churrasco, tararí que te vi. Pero come, me cago, Sabes que tens que dicir, Lisardo? Tens que dicir o que dixen eu. Quiero unha segunda opinión. Peteiro Carneiro Lisardo. Pase. Usted non ten azúcar. Usted córrelle azúcar polas venas. Son como unha piruleta. A partir de ahora, o churrasco pa usted, tararí que te vi. Entendeu? Quiero unha segunda opinión. Quero unha segunda opinión, yo carallo. Me cago no precio da gasolina. Quero unha segunda opinión. Pois bien, veña ahora, espera aí. De verdad, o caico aí. E dixen yo que me dixeches ti, que quería unha segunda opinión. Non sabía onde sabía meter, macho, marchou. E de polo cu. Pero que está pasando aquí? Pero que está pasando aquí, Lisardo? Pero vamos a ver. Isto non vai con usted, Discúlpeme que maltere, pero como comprenderá... Fa un favor. Examine ya córnea ali ao paciente. Examine ya córnea, xa verá. Aí está claro, de verdad. A córnea. A verdade é que non me doi ni me escoce, pero bueno, se ten que mirala, miria. Cerdo. Te la córnea picada, Lisardo. Cerdo. Está picada. Hai que empastar la córnea. Vai de mirar O mellor xa a que quitala. Vai de mirar a córnea. A córnea, a córnea. A córnea. A córnea, Lisardo, a Córnea, pensaba que lle vai Ahora, entrar como no ten a mosca. córnea, dá pena vela. Mire, eu diría que lle mirara xa... Voy a mirar a córnea. Mire, ya xa porque, a ver, cantantes actuemos, isto... Hasta aquí te digo, Juan, te por Dios. Igual, non te preocupes. Hai confianza. No se preocupe. Eu diría que lle mirara, vamos. Sí, fajo favor, Vostede Lisardo. que opina, doutor? Un momento, estoy que ir a modo. A córnea. A córnea. A córnea. Ti que sabes, eu tampouco sei, sabes. Acabo los dous. A chavala está en prácticas no brocal. É que eu creo que ten un claro caso da córnea. Doctor, Hai que aguantar. doctor, Sí. doctor. Digo eu, non lle mira a córnea. Estoy mirando, pero gústame moito antes, quero decir, prefiro miralo... O sea, gústame mirar a córnea pola mañá que a fresca. Bueno, claro. É outra forma de Pero traballar. se hai que mirar a córnea, miro, quero decir, estoy mirando na orella por si ten cerumen, porque vas máis... Por se lle sobe a infección. Por seguridade, claro. Porque o sea, súbelle de arriba Da para córnea, baixo. súbelle para a a córnea e podes meter aquí, mira, ten como ten De feito, ten sí. a córnea. Ten a córnea. Ten a córnea que... Mire pa aquí. A ver, eu diríalle que... Observe aquí, mire pa aquí. A zona exterior non a ten ben. A do ollo. A do ollo, o periférico do ollo, Claro, mire. o periférico é unha rotunda. Claro. Eu non sei usted que opina, pero... O que opino que ten dous, moi bonitos. Bonitos. Fíxese aí, eu miraría, ya vamos, porque aquí non me gusta eso de aí. Mira. Doctor! Mira. E antes non era capaz de estar de pé, mira como... Que fai? Que lle fai? Que fai? Digo eu que fai. Dar un pouco de calor humano. Non como aquí que non é dieta,